Boas tardes a todos nesta sexta edición de Ourense Fala. Hoxe por primeira vez contaremos cun convidado, o meu amigo David Domínguez, que se ofrece a ser a primeira persoa que analiza un tema de actualidade para este novo proxecto coñecido, como xa sabedes, como Ourense Fala. Boas tardes, don David Domínguez. Moitas gracias por la benvida, boas tardes. Aquí andamos, a ver, vamos a dar caña aquí os temas importantes. Correcto, David Domínguez é publicista e que ademais é o fundador de 3B Factoría Creativa, Sí, certo? Un estudio de diseño. Correcto, e que ademais ten un proxecto persoal que comezou neste ano 2019 e que nos contará na segunda parte do programa coñecido como Retos en Ruta. No día de hoxe queremos facer unha análise da situación actual do comercio local nesta cidade, onde a situación é especialmente dura, especialmente gravosa e incluso atreveríame a dicir que decadente. Pero bueno, antes de comezar a atacar a nosa queridísima Aurea, David, como ves a situación xeral? Pouco a día de hoxe dende o punto de vista do autónomo, non? Do autónomo a traballar moito, de traballar, porque cada vez hai que cotizar máis, somos na provincia, somos moi vellos, a poboación moi bella, entón hai demasiados funcionarios a comparación de outras comunidades tamén. Non sei, hai que dar moita caña e que innovar ante todo. Correcto. Facías mención ao tema da poboación. Podemos falar dunha perda de poboación sangrante que en términos estado somos os peores xunto con Zamora. Salía outro día no xornal que na provincia de Ourense por cada persoa que nace morren 3, o cal ten o resultado dun crecemento vegetativo. Este 2018 pareceme que foi de 1.800 persoas, o cal é unha auténtica barbaridade porque anuncia un futuro para esta cidade terrible, cunha data de caducidade que se achega cada vez máis, non? Claro, de feito, nos datos que dindos, concretamente cos autónomos, é que a perda de población en Galicia, concretamente en Ourense, vai directamente vinculada ao perda de autónomos, de empresa pequena. Claro, porque un autónomo é unha persoa que invirte nun proxecto sempre cando o vexa viable. Desgraciadamente, unha cidade nunha situación económica como a que está padecendo Ourense, xa non como cidade, senón tamén como provincia, parece que cada vez nos dá menos alternativas. Parece que últimamente só se abren bares, non? Restaurantes de hostelería e negocios de atención á terceira idade. E que aparte nos povos temos a xente que se vai, entonces os servicios, os produtos que se venden nos povos decaen. Entonces, emprego rural decae tamén. Salen nas cidades, se van a xente, o sea, os rapaces sobres se van de Erasmus, saben máis idiomas, buscan alternativas mellores que non encontran aquí, e é unha pena. Nestas datas notámoslo especialmente, non? Porque se saímos á rúa calquer tarde aquí en pleno Nadal, vemos que a rúa do Paseo está a tope, os comercios están a tope, e dixo, parece que, claro, non? Parece que estamos ben, pero logo, sobre todo xente da nosa xeración que naceu nos 80, comezo dos 90, dámonos conta de que nestas datas é cando vemos a moita xente que emigrou, realmente, que parece que un pouco que nós somos a resistencia aquí un pouco. Justamente o meu caso é que fun a Vigo, depois a Madrid, e empeñeime de voltar outra vez a Ourense porque me gusta a terra, a morriña. É un auténtico exemplo. Como se pode traballar en calquer sitio, sempre que cando se sepa onde se está e hai que usar as ferramentas adecuadas hoxe en día, pero hai que coñecer. Correcto. Agora mesmo, cal é a situación de perda de autónomos en Ourense? Pois teño datos actuais aquí. En Galicia, pois nos últimos 4 anos, desde 2015, que foi máis ou menos cando empezaba a recuperarse da crise, máis ou menos 2009 foi a crise, 2015 xa había tal, pois desde entón, desde 2015 hasta este ano, casi un 12% de autónomos, que son 8.000 persoas, o sea, non 3, claro, 8.000 persoas en toda Galicia é unha barbaridade. Cos seus 8.000 negocios, 8.000 proxectos que caen. De feito, os autónomos aquí en Galicia fanse principalmente para autoemprego, é dicir,
intentar dar saída a unha situación no que as empresas máis grandes non ofrecen. Sí, é dicir, prácticamente o que goberna en Galicia un pouco é a economía que goberna no resto do Estado, non? Que un 90%, non estou seguro, ahora toco un pouco de oído, 90% de pymes, sí, sobre todo pequenas empresas, non? Sí, pero as que perden, as que se van, as que pechan, normalmente van con deudas bueno, non recordo ahora, con varias cousas así, é dicir, máis sí, que por riba levan cargas, non? Cargas. Parece que eso ainda por riba asusta a xente, porque todos coñecemos é dicir, máis que todos coñecemos, todo o mundo ten un pouco esa idea utópica, non? De eu se tivera cartos montaría unha empresa, faría este proxecto, encantaríame, creo que chegaría a moita xente, pero logo parece que como que nos bota para atrás ese medo ao fracaso, ese medo a quedar debéndolle cartos aos teus traballadores, entrar en terreos de acabar denunciado xa, non? Por pornos nos extremos máis problemáticos. Claro, eu levo bastantes anos traballando por conta propia, pero de seguido son os últimos 6 aquí en Ourense, non? Pero senón máis ou menos 15 anos desde que salín de Ourense, e o que vexo mirando para atrás realmente que hai que ter ese medo, desaparece no momento que te sintes capaz e tes información do que existe, entonces vas con decisión, non hai medo porque controlas a situación, controlas o mercado. No momento que non controlas o mercado ou o teu sector concretamente, pero ben porque traballaste antes nun, ou ben porque tes informado ben, sabes, dedicarles tempo, como foi no meu caso, entonces vas con seguridade, sabes onde ir, onde coller, onde probar, onde conseguir clientes, onde fidelizar os clientes, que recursos aproveitar. Entonces é concretamente en cada provincia, é dicir, no mesmo Coruña que Ourense, que depende do sitio. Claro, efectivamente, do que me estás contando, o que deduzo é que no fracaso na perda de autónomos que estamos tendo hai un factor bidireccional, non? Por unha parte o problema da falta de demanda que teñen moitísimos servizos, o feito de que é un lugar moi complicado Galicia para establecer un negocio, pero por outro tamén temos culpa aos autónomos, non? Porque moitas veces parece que montamos un negocio igual que o que está ao lado. Igual que o que está ao lado, igual que o que está en fronte. Aquí en Ourense somos un exemplo, non? Hostelería total. Eu non sei, sempre son moi crítico co tema dos bares, son o primeiro que me gusta ir tomar, como ti ben sabes, un boviño, non, a un bar, pero vexo que se monta un bar novo no centro, digo, ostra, pero esta persoa que monta o bar non se dá conta de que hai unha competencia brutal, é dicir, que propón el para vencer a toda esta competencia? Entón, se sempre estamos montando o mesmo, o resultado vai seguir sendo negativo, non? Claro, de feito aquí en Ourense temos unha particularidade, bueno, concretamente en Ourense porque estamos aquí, pero aplícase en máis sitios tamén, que se vas a un sitio e che gusta, é un sitio fixo. Xente moi conservadora. Se abren un novo, ti vas preferir de forma asidua ir ao sitio fixo. Entonces, o novo que ten que abrir de unha forma excepcional, de chamarte con algo novo, algo distinto. Se fai na mesma dinámica, vas creer o mesmo que tiñas. Correcto. Avanzando neste debate, había un tema que che quería plantexar. Sabes que neste ano 2019 tivemos eleccións locais e un dos puntos máis candentes foi o comercio local, non? Houbo bastantes folgas, houbo, xa sabes, toda esta manifestación de ti es o comercio local, con todos estes eslogans. Claro, segundo o teu punto de vista, este comercio local, como se pode adaptar a este século XXI coa súa tecnoloxía, coas posibilidades que ofrece este século? É dicir, para falar un pouco claramente, como pode competir a tenda das galerías ou a tenda de aquí da nosa rúa de Dr. Fleming con Amazon, con Inditex, con todo o comercio local, con todo o comercio, perdón, por internet? Vale, vamos a ver. Partimos de que moitos empresarios ou moitos autónomos ven como internet a competencia que lle quita clientes. Internet, que lle quita clientes. Pero eso é un punto de vista, bajo o meu criterio, reducido, porque realmente internet é unha ferramenta. Internet non quita clientes, internet é unha ferramenta. Se ti estás en internet, ti é esa competencia. Claro, entón,
Moita xente, moitos clientes ou xente que me pide presuposto, me pide asesoramento e tal, dime, é que quero publicidade, pero piden publicidade do tipo de mercado antigo, o publicidade física. Por que non se atreven? É o que deduzo, non? É que é moi lógico non eso, se atreven, non? Como que ten un medo, internet vai ir da miña contra. Por que non se atreven a facer uso dunha ferramenta que na maior parte é gratuita? É dicir, todos sabemos que a publicidade hai que pagar máis ou menos, non? A ter programas de contabilidade ou de calquer outro tema da empresa, hai que pagalo, pero é unha ferramenta que gratuitamente ti podes aproveitar moitísimo máis do que a xente se pensa. Pero eso é unha forma moi básica. Esos somos moi básicos. Ti tes 300 euros. Eso pasa, eso case cada día. Ti tes 300 euros. E dixe, Borja, toma 300 euros e quero publicidade. Pero folletos. Sí. Entón ti entregas 2000 folletos. Os 300 euros non ves os billetes, pero ves o material, e tocas, é tangible. Ahora ves 300 euros en internet, en publicidade en internet, onde vai? Que fai? Non? Ese medo, esa reticencia a non ver algo físico. Sempre se viu algo físico. Parece que invirtes 300 euros en cartéis, tes os cartéis. O sea, vamos por ali. Pero claro, a partir de aí, cantos clientes de ventas se veñen de 2000 cartéis? De 300 euros en 2000 cartéis? Sí, cada vez menos. 2, 3. Canta xente vai ver eso? Non tes un control. O que ofrece internet é control. De feito, quen non está ahora cun teléfono móvil en internet? Sí, efectivamente. Claro. Bueno, antes de que me comentes un pouco sobre 3B Factoría, como ves o futuro da cidade en particular e da provincia en xeral, tendo en conta que probablemente no ano 2023-24 baixemos dos 300.000 habitantes na provincia e baixando cada vez máis? Como ves o futuro? De feito, baixando a población e baixando en Galicia 56.000 autónomos. Sí, correcto. É dicir, autónomos que ahora mesmo están activos. É dicir, se faltan esos autónomos, hai un traballo aí que non se cubre. Sí. Internet, van a ir a internet. Se vas comprar a carne en internet. Eu teño un cliente que vende a carne por internet, en redes sociais, sí, carne ecológica. É dicir, desde a carnicería. E a xente pide por o Facebook, pide, mira, canto costa tantos kilos de carne. Hasta ese punto, aquí en Galicia, aquí de barrio. O sea, non é unha cosa... Claro. É o que nos queda. Esa é a ignorancia que queda. Entonces, como ves daqui a uns anos que as empresas pequenas e os autónomos, en xeral, temos que actualizarnos para aproveitar e manternos e crecer. Pero hai que facelo ben. Adaptarse un pouco. Adaptarse totalmente. Que nos está comendo o mercado, nos está moito en xeral estou falando, en Ourense estamos deixando para atrás. Estamos moito todavía no mercado da calle sí. Pero hai que ter tamén unha versión en internet. Correcto. Pois, entón, contame como te defendes ti ante este mercado devorador en 3B Factoría? Pois justamente 3B Factoría Creativa eu comecei como diseñador gráfico, diseñando publicidade, pero dime de conta a necesidade que tiñamos en xeral as pequenas empresas, empezando por min, que era que internet cada vez chupa máis mercado, máis demanda. É dicir, hai moita demanda en internet e especialiceime para ofrecer a empresas como a min, como autónomos de diferentes sectores, non importa o sector, a posibilidade de crecer de forma alternativa que antes era o futuro, o seu presente, claro, en internet, claro, en tendas online ou promocións publicitarias a nivel barrio. Porque moitas veces se dicen campaña publicitaria, xa pensas na televisión e non de televisión. Esa é unha idea que se ten moi ampliada, non? Pero a campaña publicitaria pode ser a frutería do barrio para xente do barrio. Sí, efectivamente. Entonces a xente que está aí no WhatsApp ou está no Facebook, está mirando en internet buscando alguna cosa, pon frutería e xa a frutería do barrio como un anuncio. Correcto. Entonces unha que me produce curiosidade, atopaste moitos inconvenientes da xente que é un pouco máis maior, non? Que máis chapada antigua, como se adoita a dicir, atopas inconvenientes cando negocias con eles, porque eu imagino que algúns estarán comezando a chegar a ti, non? Por suxerencia de terceiros.
Sí. Non sei se tes esa experiencia de falar con xente un pouco máis maior que te diga eu que eso de internet non o ves, non é para min, eu son de outra xeración e vou vivir sen internet sempre. Unha parte entende perfectamente, eso depende da persoa, non? Pero outra parte entende que ten que facer unha página web e non tan vellos, Santisamente tamén ten que facer unha página web porque é o que hai que facer, é que eso non está ben. Como que é o que hai que facer? Eu non compro un coche porque hai que ter un coche. Un trámite, pensan que un Claro, trámite. non un trámite, realmente hai un obxectivo. A página web é para determinar un obxectivo, para cumplir un obxectivo. Se tens que facer as setas de visita, falas con un obxectivo, para entregar as setas de visita se te piden. Unha página web ten a súa función. Non quer decir que haya que facer página web, sí, non, hai que saber cal é o obxectivo e que medios usar. Facemos página web? Sí, non. Facemos redes sociais? Depende. Que contenido? Que facer? Facemos un vídeo? Mellor non hai que gastar os cartos nunha página web, sino un vídeo e facer promoción un vídeo. Hai xente que vai negocio simplemente ca página de Facebook. Sí, sen marchar do comercio local, cales son os negocios que máis se poderían favorecer do voso traballo, sobre todo? Calquer sector. De internet en xeral e do voso traballo en particular. Calquer sector, calquera. Porque temos clientes de todo tipo, o sea, desde incluso de fora de Europa, de Chile, de turismo hasta de zapatos, de carne ecolóxica, de todo, o sea, de calquer cousa. Porque ao final de licores, de todo, o sea, ao final temos un produto, un servicio, da igual, e o que facemos é aplicarlo ben con unha boa imaxe corporativa, porque hai que facer unha boa imaxe, a xente ti me baso como te vistes, como, pois eso igual na empresa, non? Hai que ter unha boa imaxe, porque se vas en internet e ves unha página web pobre, que non carga rápido, que non tens que ter... Claro, que non é visual, que non chama a atención. Claro, ¿no? tens que ser competente. Vale, entón, tendo todo eso, da igual o sector. Da Vale. igual. Crees que se pode sobrevivir sen redes sociais hoxe en día? Dende o punto de vista empresarial, xa persoal estamos todos completamente secuestrados polas redes sociais, pero unha empresa pode vivir hoxe sen un Facebook, por exemplo? Tener que facer moi ben. Claro, porque é un medio onde nos movemos todos. Sí. Todos nos movemos por aí. Xa sea unha rede social ou outra. Entón, eu aconsellaría que hai que facer as redes sociais. Totalmente. Primeiro, porque é un medio de comunicación para a pequena empresa. Efectivamente. De feito, onde máis resultados teño en redes sociais é na pequena empresa. A zapatería, contactan, oi, cal é o número de calzado cal marca é, a carne canto vale o kilo, canto non sei que, a pequeno comercio. Sí, efectivamente, iso tamén axuda, ti sabes moitísimo máis que a min deu, que sabes moitísimo máis que a min es desto, pero Facebook tamén te axuda moitísimo no posicionamento, non? Porque, hoxe, todo o mundo preciso, non sei o que ti dicías, non? Zapatería Ourense, frutería Ourense, psicoloxía Ourense, xa vas ao Google, cois tu móvil, psicoloxía Ourense, a ver cal é o que primeiro me sai. Se Facebook me posiciona... No, Facebook non posiciona, en feito. Como Facebook e Google son competencia, o que está en Facebook é unha rede privada. Correcto. Entonces as búsquedas son en Google. Efectivamente, menos mal que avisei de que ti sabías moito máis que a min neste aspecto. Sí, porque realmente onde buscamos é en Google. Despois en Facebook son os anuncios que van aparecendo mediante ti estás vendo o teu. Efectivamente. Claro, son dúas cousas. Eu non podo decir que é un mellor que outro porque son dúas ferramentas distintas. Claro. Pois moi interesante. Non sei se nos queres contar algo máis neste primeiro punto de desto empresa. Nada, que animar a xente a actualizarse, unha mensaxe de optimismo, pero totalmente, o sea, que hai oportunidades aí, hai que ter perseverancia, que a publicidade é de lento, que as cousas que ven rápido marchan rápido, entonces hai cousas que se che din, no, esto te consigo rápido, non, é dicir, esto hai que estar, paciencia, hai que invertir, eso sí, como todo, tamén teres un beneficio. Clientes, podes ter clientes como depende do negocio, pero podes ter clientes a todo nivel, non ten porque se vendo zapatos, podes vender zapatos a Cuenca. Sí, efectivamente. Claro. Entón, hai que ver as posibilidades, informarse ben de que opcións tenemos e adiante, hai que porse as pilas e non
pechar, como está pasando. Pon os datos, cada vez máis, por desgracia. Bueno, pois, como non todo vai ser traballar, non todo vai ser, entre aspas isto, non todo vai ser estar na pantalla do ordenador, estar na pantalla do móvil, estar na pantalla da tablet. Hai que desconectar, hai que coller a mochila e irse dar un bo paseo polos montes galegos, non? Que son impresionantes. Utilizo esta conexión para falar do segundo proxecto do cal comezaches este ano, non? Ano 2019, non? Sí. Coñecido como Retos en Ruta. Sí, en principio era ruta fotográfica Lirios do Surés, porque mediante principalmente con unha asociación de Lirios do Surés, con Ana, para dar de movimento aos nosos veciños e amigos e todos que estamos por acá e coñecer a natureza que temos, que é abrumadora. Que impresionante, non? Increíble, non eu mismo me sorprendo, claro, nos sitios novos. De feito, os Retos en Ruta tomamos para encontrar esos recunchos, espacios naturais que non se coñecen, que son aí exóticos, esas fervenzas, esos bosques máxicos, esos que parecen de contos, pero que normalmente a xente vai sempre os mismos ou que aparecen en internet. Non, aquí eu busco guías especializados nunha zona concreta e encontrar os sitios especiais, e aí a ruta fotográfica. Correcto, aí está, xustamente iba te preguntar, vos sodes moito máis que unha excursión ao monte, non? Unha excursión co seu bocadillo de casa botella, non? Que elemento ten Retos en Ruta para enriquecer estas excursións? É dicir, como faz que sexa algo innovador, algo especial? Son retos, fanse retos que tens que cumplir como objetivo, es decir, non é un curso de fotografía que na natureza, porque eso é o que normalmente se fai. Estos son obxectivos que tens que cumplir. Primeiro, disfrutas da paisaxe de outra forma, encontras cousas que non ves, practicas a fotografía, claro, e sobre todo practicas a sociabilidade con demais persoas con as mesmas aficións, que son varias aficións. Natureza, non é senderismo porque non vamos camiñar, camiñamos, pero non é patear moitos kilómetros ni nada. Entonces, natureza, fotografía, socializar ca xente, a veces hai tema gastronómico tamén polo medio, cultural, porque non só tamén hai natureza, hai ruínas, cosas estupendas, como xa habrás conhecido algún sitio por aí e tal, claro. E encima, pola fotografía, facemos que sexa máis coñecido, porque ao final compartimos as fotografías en internet nas redes sociais. Efectivamente. Entonces a xente polas redes sociais nos buscamos a ver, e este sitio onde é? Tal sitio, a pregunta, vemos unha foto chula, este sitio onde é? Pois vou aí. É así, é unha forma de movernos, activar o rural. E aí está o tema. Efectivamente, e xa levades feito varios retos en ruta, non? Sí, con varios guías, 2 guías, justamente este domingo facemos outra ruta esta privada, xa dixeron, vamos a probar unha ruta que tal, aquí en Sobreira, entón, así ampliando, gusta a idea. Facemos, creo que esta cuarta edición, fixemos a 4 edicións, esta non conto porque é privada, non é Retos en Ruta oficial, pero para o ano que ven temos moitas ubicacións xa testeadas e probadas que, cuidado, E como está recibindo a xente? Cal é o feedback que ves? Disfruta a xente? Eu fago unha enquisa antes e despois, enquisa de saber se hai nivel fotográfico, se quer un día ou dous, fin de semana, sábado ou domingo, tal, non? Despois a enquisa do final, cal é excelente, vamos, enriquecedora. Fantástico. Total, o sea, non o digo eu, diga ao test da xente, está moi ben. E xeográficamente por onde os movedes? Teño entendido que provincia de Ourense, que vai En xa... principio provincia de Ourense. Quizáis pasamos un pouquinho a Portugal, por Serra do Sures, pero nada, o sea, Ourense, Peñatrevinca, tamén fixemos alguna Peñatrevinca, a circular por aí. Dixéronme de ir ao meu pobo que no Ayuntamiento de Concello de Avión, a Serra do Suído, que hai unha cascada, unha fervenza ali que se a Feixa, entonces hai unha ruta por ali e tal, e quero averiguar aí, creo que é brutal. Está aí, justamente en Suído, hai unha caída máis grande de Europa de auga que cae
tanto de montaña como a Gran Fervenza, entra na terra non sei cantos kilómetros para baixo de caída de auga. Impresionante. Volvemos ao de antes, é dicir, temos aquí unha paisaxe espectacular, moitas veces descoñecida, non é por un pouco, non é por rajar das zonas máis típicas como, non sei, así as CIES, Santiago de Compostela, pero é que temos moitísimo máis que non se promociona, é unha pena, non se promociona e ao final non se coñece. Comparación con Portugal, imagínate. Portugal está moi avanzado nesto, ten unha filosofía de turismo rural brutal. Xa non digamos Suiza, esos sitios que son parecen de conto, non? Así todos perfilados, pero viaxando, te das de conta que aquí non somos menos ni moito máis, somos increíbles. Pero o que pasa é que está desaproveitar. Pareceme importantísimo eso. Hai ocorreche algún lugar que a xente lle sorprendera especialmente ou gratamente? Sí. Indudablemente, mira, indudablemente, eu estou vendo os últimos anos porque son montañista e senderista, as pozas, como as pozas de Melón que temos aí, as pozas naturais, piscinas naturais, as pozas pero nos sures. Estarte bañando nunha piscina natural de color turquesa, limpa, espectacular. Podes beber agua, creo que, bueno, non hai porque a veces está, non? Pero perfecta. Justamente cae nunha fervenza detrás túa e a auga que pensa, a xente pensa que os ríos ou as pozas estas que están auga fría, sí, está fría, pero non tanto como o mar a veces, A veces está quentiña, está rico. E hai termais tamén, sitios termais. Entonces estás aí, estás quentiño co espectacular, estánme dando ganas xa de que me reserve sitio na despois próxima. Unha cerveza, unha Estrella Galicia, un bocata. Efectivamente, unha boa xuntanza para digerir a viaxe, digerir a comida, un pouco de un licor bo. Hai sitiazos aquí. Buah. Pois non sei se queres engadir algo máis sobre retos en ruta. Retos en ruta, animarse a moverse, aquí hai que moverse. Non estar na casa, así estos días de choiva, obviamente, pero xa na primavera espectacular, ca neve que ora dura hasta maio, unha cosa así, animarse para coñecer a nosa terra. Se sodes aficionados a fotografía, que incluso con móvil, non é rollo reflex, que sí, que podes vir ca reflex, pero sí con o móvil tamén. Sacar unha foto bonita, independentemente dos dispositivos, así que animarse. Vale, se eu quixera registrarme, se quixera ir á próxima excursión, logo nos enlaces podemos deixar aí as redes sociais de Retos en Ruta, que tanto en Instagram como en Facebook, aí sin problema. E traer a Factoría Creativa, que é o negocio tamén, o sea, estudio. Aí deixamos logo na información. Perfecto. Pois pouco máis. Que tal estiveches como primeiro convidado? Encantado. Aquí, es que hai moitos temas que tratar. Aquí en Ourense hai moita cousa, pero bueno, pouco a pouco Ourense fala. Evidentemente, primeira vez, agardo que non sexa a última, xa ven todo o mundo que tratamos ben con os convidados. E bueno, nada máis, neste último programa do ano 2020, desexarvos a todos bo Nadal do que queda, bo cambio de ano, moito cuidado co fin de ano, e un moi bo ano 2020, no cal Ourense falará bastante. Moito máis que este ano, verdad? Estou seguro de que sí, inda que só sexa por tempo. Pois nada máis e nada menos. Pasade todos un bo fin de semana. Moitas gracias por vir, David. E por a invitación, claro. Ata a próxima.